Mientras o chato... É que non estou moi segura que esteas en directo. É que, a ver... En mi gato te que se... Ah, sí, claro, sí que está. Vou limpar o chisme porque... Eso. Hola, que tal? A ver, por onde anda a xente? Por onde anda a xente que estaba por aquí hai un pouco? Bueno, sí que estamos por aquí. Se ha activado el modo lento. Ah, vale. Isto veo a xente? Sí. Teño aquí o técnico de sonido que non quere salir, pero teño aquí o técnico que me está axudando. Hola, que tal? Hola, moi boas tardes. A fillada quere ser a primeira. Porque, claro, pois debeu de ser a primeira. O que pasa é que os estábamos facendo unha prueba. ¿Estás pequeñini? Sí. Ah, vale. Hola, querida afillada Carliña, que tal? Como vais? Hola, Cristian, que tal? Moi boa tarde, hola. O técnico tamén. A ver se eu sei conseguir. Hola, o técnico tamén. Hola, técnico tamén. Sabedes que pasa? Que me estuvo enseñando, que é todo un profesor, que estuvo me enseñando a poñelo como programado isto, por iso estabades todos aí como falando, eu nin o sabía tampouco, dime, má, aquí xa está todo o mundo esperando por ti falando. E que me dis? Isto é unha cousa nova para min, o sea, non... Que o meu técnico especialista, o sea, que o tes tamén aí? Sí. Con retardo? Sí. Isto é novo, O sea, había tantas cousas que non sabía que se podían facer nos directos que, bueno, tivos que contar cousas. Hola, moi boa tarde. Hola, técnico. Hola, moi boas tardes. Hola, desde Cambre. Hola, que tal, Carmen Pombo? Que tal, como vamos? Hola, boas tardes. Hola, Nelson, desde Portugal. Moi boa tarde. Hola, desde Lousame. Hola, María, que tal, María Souto? Hola, desde un pueblecito de Cáceres. Hola, Teresa, que tal? Desde Cáceres, enténdesme ben en gallego, non vas a marchar porque estea falando en gallego, verdad? Hola, que tal? Pois encantada de terche por aquí, moi boas tardes. Son as tecnologías, sabes que pasa, Damián? Que as tecnologías a min están, o sea, atrajantanseme un pouco, aínda que parece que pensedes, aínda que vos pensedes que eu controlo moito, non é tanto, o sea, non controlo tanto, controlo un pouco, pero cada vez que o técnico que está aquí, vou checar agora, cada vez que o técnico me di, má, pero ti sabías isto? E eu, non me digas que se pode facer tal cousa ou tal outra. Estame enseñando. O que pasa que o malo disto é que me di tantas cousas o mismo día. Está en directo? Marchas para lá? Sí, deixo xa. Vale, veña. Son tantas cousas as que me explicou aí en un 0, en nada de tempo que non creo que me acorden todas, pero unha novedad, o sea, hello desde Japón. Desde Japón non, desde o norte está este hello from Japan. Desde Japón e fálame en inglés, fálame en chino, listo, que eres un listo. Nieves, que tal? Non toques nada. Mira, vouche contar unha cousa. Primeiro, púxome, facedelle caso a Cristian, que son des 88 personas e hai só 47 me gustas. Non pode ser. Primeira cousa, moi boa tarde, Patricia, desde Portugal, que tal? Primeira cousa, que eu non sabía que se podía facer e estou encantada con esta novedad que teño no meu canal e vou lá contar. Hai un pitoco, hai un chisme, un aquel de aquelar, un couso que me puso o heredeiro, que eu non sabía que existía, pero mólame, que é el gallego se entiende bien. Bueno, lo tengo en la familia. Ah, vale. Entón sí que entendes. Hola, Jesús, que tal? Con un gripolo que non me lambo. Ti con que me escoites tamén se chega,
listo, de vez en cando escribes e xa está. Bueno, vamos a contar a novedade, e despois xa vou a mirar se tendes consulta. O chino escribeu en chino, oíste? Despois xa era chino de verdade, oístes? O que non sei que significará eso, pero casi non sei se mirar o que significa eso en chino. Bueno, colle apuntes como facemos nós contigo. Mira, quen eres? Celi. O chichi unha cousa. Teño unha libreta de apuntes das cousas que me dio o heredeiro. O que pasa que eu collo os apuntes e cando me está explicando as cousas, estamos explicando, eu estou escribindo, darlle ao pitoco este, e despois darlle ao pitoco que está ao lado do pitoco, e despois darlle aquí e alá. E dime, entendestes? E jo, si, joder, é máis fácil que eu dicir, está chupado, non ten problema ningún. E cando volvo a querer utilizar as miñas notas non me entero de nada, teño que volver a preguntar. Resulta que o operario non está sempre operativo e ás veces dime, eso xa te expliquín, non mo explica nese momento, explícamo cando ten tempo ou gana. Se temos unha lesma, desde la Patagonia, 33 grados de calor. Hola, que tal, lunas pintadas? Que sepas que estoy trabajando e me cogido un descanso para verte, solo poder estar un ratito. Ti toma un cafeíño, o tempo de tomar o café e depois xa marchas, non te preocupes. Non vexo a lesma, vos vedes a lesma lá. Aurora, desde a Coruña, xa facía días, semanas que non te vía por motivos personales, pero xa estou aquí de volta, gracias por estar sempre aí. Moi benvida, Aurora. Non vexo a lesma, Nieves, a ver. Ai! Nieves, é o meu heredeiro pequeno, o que está escribindo un chino. Que estás a meter con nós así? Moi boa tarde desde a estrada. Eu pensando que a Radio Galega era ás 4:30 e ás 6. Me cago, pero ás 4 non foi nunca. A radio antes era ás 5, creo. Ou era ás 4:30 o ano anterior. Non, tan cedo non era, Ou si, non sei. Pero ahora é ás 6. O que pasa que esta semana na radio empecín ás 6:20, creo, así, empecín un pouco máis tarde, porque cambiaron os boletíns e cambiaron todo, e tuve que empezar máis tarde. O que vos quería dicir que me disperso, e máis dispersome moitísimo. Novedades. Para comentar a partir de agora, facer un comentario, facerme unha pregunta ou facerme o que sea en YouTube, para facer un comentario nos meus vídeos hai que estar suscrito. Suscrito non quere dicir pagando, suscribirse é gratis. Outra cousa é que sexa como é. Bueno, é outra cousa diferente, pero suscribirse é gratis. Entonces, para poder comentar, e ahora mismo tamén aquí, só poden comentar as persoas que estean suscritas ao canal. Isto que implica? Implica que para min, eu sei que hai moitísima xente que me seguides, pero que non estades suscritas, ou sea, porque os vídeos podedelos ver igualmente. Benvidos sean todas as persoas que queiran ver os meus vídeos. Pero que significa que poda escribir libremente calquera persona no meu canal sin estar suscrito? Que me encontre cada día, ao mellor, con 100 comentarios ou 100 preguntas sobre a horta e que as tiña que contestar todas, porque eu non sei quen estaba suscrito ou non. Entón, con este novo sistema, vou a poder atendervos mellor a todas as persoas que estades suscritas e, de alguna maneira, entre comillas, obligar a xente que si quer facerme algunha consulta, que a única maneira que ten é suscribíndose. Que tampouco non é que sea ningún gasto do outro mundo porque é gratis, ou sea, só é darlle o pitoquiño de suscribirme, nada máis, activar a campanita, se queredes, nada máis. E agora vamos a mirar por aquí a ver se temos algunha pregunta, algunha consulta. Temos que facer un libro de palabras curiosas como pitoco.
Damián, iba a ter solo 4 páginas, porque a verdad que Pitoco todos entendemos, é o chisme ou aquel daquelar, todos o entendemos, pero iba a ter 2 páginas, non iba a ser un libro moi extenso. Tamén te direi que a hora de poñelo á venta, poderíamoslo poñer solo por 2 euros ou 3, porque a 1 euro por página, 2 páginas, 2 euros. Non creo que nos salira moi... como se di? Que nos iba a salir a conta. Ola, son Julia. Ola, Julia. E quería che preguntar por que se me poñen os allos que teño gardados marróns e sécanse. Porque chegaron ao tempo, Julia. Se os allos xa están marróns é porque agora os allos xa teñen que estar na terra. O sea que teñen como un período, un ciclo de vida que non é moi largo. O sea, eu non sei se vos desde conta, pero un dente de allo, unha cabeza de allos, desde que a quitas da terra hasta que a volves a meter na terra, pasan solo, 4 ou 5 meses. Nada máis. Nada máis. Non é un cultivo que podas ter todo o ano como unha cebola que che pode ao mellor aguantar dun ano para outro sin grelar se a gardastes ben e se non tuvo pestes a planta. Unha cebola pode aguantar dun ano para outro. Hai algún tipo de tomate que che pode aguantar dunha temporada para outra, pero os allos non é unha planta que aguante porque se secan e empezan a botar o gomo porque queren ir para a terra e se teñen humedade empezan a botar as raíces. Así que, por que se che secan os allos gardados? Porque chegoulle o tempo, teñen moi pouco tempo de curación, digamos. Están buísimos cando recién están apañados, despois empezan enseguida a botar o germen, o gromiño arriba, e xa queren ir para a terra outra vez. O sea, é que rapidísimo se secan. Entonces, pois, póñense marróns porque acabaron o ciclo seu e queren ir para a terra. Pásache como a min, tampouco se me dan estas cousas. Bueno, non se che dan tan mal porque estás aquí escribindo, e iso xa é bo. Ola desde Villa García porque mañán é festivo, senón vesote sempre en diferido. Porque se che fai moi tarde, ao mellor, Goretti. Escoita, en Villa García porque mañán é festivo. Claro, que mañán é festivo, é verdad, que mañán é... Sí. Ola, cantas trampas para a mosca da fruta se poñen por árbol? A ver, debería de chegarche unha cada 2 árboles, pero se tes moita, baratas que son, eu poñeríalle, se o árbol é grande, 2 en cada árbol. Unha ao norte e outra ao sur, xa para que non vayan dar a volta as moscas de arredor, para coller todas as que podas. O sea, se tes problemas ca mosca da fruta, e se lle pos trampa cromática, por exemplo, unha trampa desa que é amarilla, que se sinten como atraídas, se van o color amarillo, que guai, e teñen como un pegamento. De feito, teño aquí unha, vou lá enseñar, espera que teño aquí unha. Mirade, este é o que se lle chama trampas cromáticas. Cromo significa color, colorido, non? Unha gama de color. E cromático, pois, trampa cromática, refírese a un tipo de trampa que ten un color calquera, para calquera non. Por exemplo, é amarillo porque hai insectos que se sinten atraídos polo color amarillo. Despois hai trampas cromáticas en blanco, hainas en azul, hainas en negro, e cada trampa ten unha finalidade, porque é para un tipo de insecto que se sinte atraído por ese color. Non vale poñela de calquera color. O sea, a trampa cromática para as moscas da fruta é amarilla. Bueno, a blanca ao mellor tamén podería funcionar un pouco, pero funciona máis a amarilla. Por que? Porque normalmente as frutas, cando empezan a estar maduras, que cando se sinten atraídas estas moscas, están de color, pois, amarillo anaranjado. E o amarillo é moi rechamante para elas. Entón, sintense atraídas porque pensan que é a comida. Bueno, o conto, este tipo de trampas cromáticas ten aquí un buratiño que é para colgares no árbol. Pódela cortar á mitad, facerlle outro buratiño aquí e facer
dúas trampas con un solo chisme destes, Entón, ti cólgala e despois retíraslle este papel que o ten polos dous lados. Bueno, esta, supoño que todas, moitas non, moitas trampas cromáticas só teñen o pegamento o lado adhesivo por un lado, pero as guais son estas, as que teñen polos dous. Quitas o papel e isto é, ves, mira, como pegamento. Aínda que chova, non se deteriora tan rápido. Cólgalo, e con unha podes facer dúas, e son, a verdad que son moi baratas. Po que nos quitan de encima, o problema que nos quitan de encima, son bastante económicas. Entón, pois mira, ponlle dúas a cada árbol, que é mellor casar de máis que de menos. É así, pois eso, así. Creo que hace mucho que estoy suscrita, pero sí, lo tengo que hacer de nuevo. Lo hago encantada. No, Alicia, ti, o sea, os que estades ahora mismo aquí escribindo, é porque estades suscritas. Se hai algunha persona que está vendo isto, non? Que me está vendo ahora mismo en directo, pódeme ver, non pasa nada. Pero, cando queira escribir, non lle vai a deixar escribir, porque para escribirme tense que ir suscribir primeiro. Repito, suscribirse é gratis. E vai a pasar o mismo se o fixen ben, se o meu heredeiro, o meu técnico de sonido, o fixo ben, en calquera vídeo que vexades a partir de ahora en YouTube, para escribirme, para facerme unha consulta, para preguntarme algo, tendes que estar suscritas, vale? O sea, que se estades ahora mismo escribindo, é porque estades suscritas. Pero se che facemos unha pregunta en calquera dos vídeos que fixeche, aínda que xa faga un ano, velo. Sí, sin problema. O sea, é demais. Eu sempre o digo, pero non me importa repetirlo, porque é algo que, claro, non teño onde escribilo para que o vexa todo o mundo. Se vos pudera mandar unha carta a cada unha a casa explicándovos, pois, pero non pode ser. Entón, María Miras, se ti me queres preguntar algo, non sei, dunha cebola, por exemplo, non, sobre unha cebola, non tes que buscar un vídeo que fale de cebolas para facerme a túa consulta sobre cebolas, ti vaste a calquera vídeo, a calquera, que me dá igual. No vídeo da empanada, por exemplo, posme, Nusca, queríache preguntar hasta que tempo podo plantar allos, son de tal sitio, eu, na miña terra, hasta cando podo plantar allos. Que me dá igual que sea no vídeo da empanada. Eu vou a ir a comentarios sin contestar, selecciono logo, non? Os comentarios podo seleccionar os que xa están respondidos, os que están sin responder, e normalmente, se teño pouquiño tempo, eu paso mi igual polo meu canal e intento atendervos a todo o mundo. Pero voume directamente aos comentarios que están sin contestar aínda. E vou e contesto, pero dame igual que me preguntes de allos no vídeo das margaritas, que me preguntes de como se fai o caldo no vídeo do arjeiro. Dá igual. Eu vou intentar axudarche igual. Facedelle caso a Fátima, que divos que lle deades ao like, que son de 137 personas, que só hai 90 me gustas. Eu entendo que se estades aquí é porque vos gusta, Así que, veña, a darlle a me gusta. E dinos, Monse, Nusca, este ano non me van arriba os brécoles. Por que? A terra está ben estercada. Que pode fallar? Dasme tan pouquiños datos, Monse, que non... Eu vou intentar axudarche e vouche dar posibles cousas que podan pasar. O brécolo é unha cousa que en 3 meses ou 4 meses só deberías de ter para coller, porque é un cultivo rápido. Non vos miredes a que a flor estea do tamaño dos que colledes no supermercado, porque ao mellor non chega a estar así, polo que sea, porque a planta non lle foi ben, porque non se alimentou ben, porque lle choveu moito nos seus primeiros días e quedou máis pequeniña. Vos cando vedes, cando está para recoller o brécol na vosa horta, non? Todos temos na cabeza a forma que ten o brécol, que é como se fora
pois unha media esfera, non perfecta, pero casi perfecta. Bueno, salvando as distancias de que ten un montón de puntiños verdes, pero bueno, fai como media esfera. No momento en que os vosos brécoles na vosa horta empece a querer subir máis unha floriña que a floriña do lado, fuera, téndelos que quitar, porque aí xa se está deteriorando, xa vai a menos, xa se vai a poñer cativo e vai a empezar a grelar, vai a empezar a botar flores amarillas, bueno, medias amoratadas ao principio, pero depois son flores amarillas, igual que as flores das rabisas, ou que os coleiros, ou que a dos repolos. A mesma, é a mesma, bueno, son da mesma familia. Entón, o momento no que a esfera deixa de ser esfera, empeza como a botar unha floriña máis por riba que a outra, téndelo que quitar. E por que lle poden ir mal os brécoles? Mira, primeiro, tes que arrancar un e mirar como está a raíz, porque aí xa me podes dar algunha pista máis. Se ti arrancas o brécol e na raíz, arrancas o brécol que según ti non che van arriba, estou me imaginando que che levaban plantados un par de meses e que están igual de pequenos, pode ser, porque non entendo moi ben que é o que queres dicir con que non van arriba, non medran, supoño. Pode ser. Bueno, ti desenterra un ou dous e mira como está a raíz, mira cal é o estado desa raíz. Unha raíz sana de unha planta que está ben enraizada e que está alimentándose ben, debería de ter o tronco de raíz, que, bueno, todos sabemos que é como de color madeira, non? Como unha zanahoria moi delgadiña, color madeira, máis ou menos, non? Que é máis ou menos larga, dependendo de como sea a planta arriba. Despois ten unhas raíces como secundarias, que son como non tan color madeira, xa son como máis verde, bueno, así como entre verde e blancuzco e así. E despois, as máis importantes de todas, as que teñen que ter, as plantas, son unhas que son blancas e que parecen casi como unha telaraña. Son blancas como a fío dental. Ese é o aspecto das raíces que nos interesen, as que nos importan, as que me tendes que mirar en que estado están, para me daredes unha idea de cal pode ser o problema, porque senón podería botar dando solucións sin detalles, o sea que non sei que dicirche. Si ten raíciñas desas blancas que son como a fío dental, como se foran cachos de fío, aí hai un bloqueo de nutrientes, porque a planta está ben enraizada. Si está ben enraizada, hai un bloqueo de nutrientes. Por que sucede un bloqueo de nutrientes? Que significa bloqueo de nutrientes? A ver, deixame ir a todas as partes. Bloqueo de nutrientes significa que ao mellor na terra hai nitrógeno, pero como ten un exceso de calcio, porque lle botastes moitísimo calcio, porque alguén che dixo que lle había que botar cal, ou porque se che ocurreu botarlle terra de diatomeas de repente así, porque alguén che dixo que era moi bo para as babosas. A terra de diatomeas non é tan boa como a xente di así, coidado, porque aínda que saber usar, e se non a sabes usar, é mellor que non a uses, porque senón poden pasar este tipo de cousas. É un bloqueo, o sea, con un exceso de calcio podeche bloquear o magnesio e o nitrógeno, e o ferro. E resulta que hai no chan, pero a planta non está recibindo. O sea, é o segundo das causas. Ti podes arrancar a planta e non ter ningunha raíz, pero se xa non ten ningunha raíz blanca que teña ese aspecto como de fío ou de fío dental ou así, se xa non ten desas raíces, aí hai outro problema. E cal pode ser o problema? É que se non me das máis datos é casi imposible dar ca solución. Pero pode ser un problema de nemátodos. E vou vos explicar así a grosso modo que son os nemátodos. Os nemátodos son uns seres parecidos ás miñocas, como se foran serpientes, que non son serpientes, é para que teñades na cabeza o aspecto que ten un nemátodo. Hai nemátodos por todo o mundo, hai nemátodos na agua, na terra, no aire, no fondo do mar, hai nemátodos por todo. E hai nemátodos microscópicos
E hai nemátodos que non tan microscópicos, máis grandes, e hai nemátodos pois de metros de largo. Hai nemátodos que son bons e outros que non son tan bons. Os que non son tan bons na nosa terra o que fan é como alimentarse da sustancia que botan as raíces. Non das raíces en sí, pero que non deixan crecer as raíces. E ese pode ser o problema. Ou pode ser que estea tan encharcado o sitio que as raíces non sean capaces a crecer, a desarrollarse. O sea, que non sei cal é o problema. Se é de encharcamento, tens que poñer solución. Ten que estar unha terra moi drenada. E como conseguir unha terra drenada? Cos anos, co paso dos anos, é aplicándolle compost, compost maduro. Co paso dos anos, eso, ir aplicando compost. E se queres algo máis inmediato é sacando parte desa terra que tes tan limosa, tan encharcada, e tan húmeda e tan mollada, e mezclala con area de canteira, area de río, ou unha pouca area da playa, ou un pouco de gravilla que se compra nos materiales de construción, por exemplo, e axudas a terra a ser como máis porosa, non pode estar encharcada. Entón, quero dicir que pode ser tanto o que falla que necesito máis datos. Podesme mandar, Monse, se queres, á radio a pregunta, pero explicándome máis cousas, sabes? Arrancas e mandasme á radio e contesto-che na radio. Se me mandas como máis detalles de onde eres, se a túa terra está moi limosa, que tiñas plantado antes de plantar o brécol, que tipo de abono, porque me dices, está moi ben abonado, está ben estercada, o sea, que botastes esterco. Tesme que dicir a que lle chamas ti esterco, e tamén che podo dicir que pode ser un dos problemas que lle botaras un esterco sin madurar, que tamén pode ser. Estou facendo unhas ideas e teño que andar buscando palabras galegas no dicionario da lingua galega, e hai moitas que xa non se usan, ou que só están vivas en xente maior ou xente da aldea. Damián Pinto, pareceme maravilloso o que queres facer, pareceme fantástico, e é unha cousa que me gusta moito manter, porque eu sei que, a ver, o idioma gallego consolidado como idioma gallego en España ten un puñado de anos, é de Antonte. O sea, eu entrín en EGB sin que houbera gallego, non existía. E cando iba, non sei, en quinto ou en sexto ou así, empezou a haber gallego, o sea, o idioma gallego consolidado como idioma cooficial en España non ten tantos anos, ten poucos. Entonces, claro, cando fixeron o dicionario, a xente que se xuntou, pois foron metendo as palabras que puderon para sacar como o proxecto adiante, e pouco a pouco van incorporando palabras que ou que lle quedaron atrás ou que non se daban conta de que estaban aí ou así. É o que quere facer Damián, é o mismo que me gusta facer a min cos meus vídeos, porque hai palabras que eu teño que moita xente non sabe nin o que significan, o sea, porque non xa caíron en un desuso tan grande desde fai tanto tempo ou foron simplemente trasladadas por outras palabras en castellano que a xente perdeu a demora de dicilas ou de escoitalas. Non se din. Non sei, vos, por exemplo, dicides vou a coller a roupa que teño tendida ao sol por mor da chuvia. Por mor da chuvia. Vos dicides mor. A palabra mor. M-O-R. Día moi pouquiña xente. Ou vou mindo para a parada do autobús porque o sea, sale o autobús ás 5, pero por mor de que sale un pouquiño antes, déixeme estar ali con tempo. Por mor, por temor, por precaución, por eso. Usades esa palabra mor. Monse Martínez López. Isto non é obligatorio, de mandar 2 euros. A mí non é obligatorio, Monse. Pódese falarme igualmente, pero moitísimas gracias de todos os xeitos.
Ánimo, Adrián, que lle pasou a Adrián? Arrea, que tantos aqueles me perdín, Dios mío. A ver, se non sabedes con dar 2 toques na pantalla xa está, o dos dedos. Tamén é verdade, non é tan difícil. Pois así hai que suscribirse. Vai haber menos lesmas. É verdade. Sí, tamén o pensín cando me dixo o meu fillo que podíamos facer eso. É verdade, Nieves tamén o di, claro. Os das lesmas teñen que suscribirse, xa non van a entrar, o sea, vamos a estar máis cómodas. A ver, que eu estaba igual, porque estou orgullosísima da comunidade que sondes, de cada unha das persoas que estades aí todos os domingos, porque, pois non sei, creouse unha comunidade moi bonita que me fai sentir moi orgullosa. E así, desta maneira, sin darlle pé, pois tamén estaba ben, quer dicir, non... lesma, quitábamosle, tamén xa estaba, pero desta maneira está genial porque así non van a entrar as lesmas. Pero bueno, as que me estades escoitando, se queredes comentar algo, só tendes que ir ao canal e darlle onde pon suscribirme, clicar, e de repente cambia a palabra e ponche suscrito. Eso non costa cartos, non é gratis para sempre, non é que che dian un período de prueba como che dan os de Netflix e depois cancanche e depois para darte de baixa, non é así, non sei por que este chisme me cambiou o nombre, a Galleja. En algún momento puxestes a Galleja e xa comentamos a semana pasada que había xente a que lle estaba poñendo como o nombre de usuario en vez de o nombre do canal, pero bueno, é algo que tes ti configurado así. Si temos que saber o teu nombre, dínolo cando poñas a Galleja. Non sei por que este chisme me cambiou o nombre e chámome son fulanita de sempre, por exemplo, Vale. Moi boa tarde desde Barcelona. Hola, que tal, Monse? Pregunta Bego en mayúsculas, porque así vexo, que senón non a vexo. Pregunta. Os arranquei os boniatos, teño os meus tamén, xa están pasados, xa pasaron de tempo, pero bueno, algúns tiñan os frutos en espiral. Que crees que lle pasou? Mira, Begoña, aos boniatos pasoulle exactamente o mismo que lle pode pasar a unha zanahoria. O boniato ten que ter unha terra moi solta, non pode ter pedras, non pode ter jarabullos, non pode ter ramiñas, non pode ter... Ten que ter a terra solta, porque logo colle a forma de onde está. Despois, se, por exemplo, teñen a terra algo dura, non? E este boniato está crecendo moito, e este non ten por onde, xa vai a empezar a facer así, e vai arredor do outro, enroscase un pouco. E despois pasa o mesmo que lle pasa a moita xente que di que lle pasa ás miñas zanorias e tal, e enséñame fotos de zanorias que están enroscadas, ou unha zanahoria está dereita e dúas fan así, ou que teñen como moitas puntas, en vez de ser unha zanahoria sola, larga, teñenlle como varias puntas. Iso pode ser por outros motivos, que de temas de absorción de nutrientes, pero o máis probable sería que fose porque ten demasiado nitrógeno. As zanorias e os boniatos non é necesario abonalos, alo menos non é necesario abonalos con esterco, con caca de animales, e menos con caca fresca, porque iso é demasiado nitrógeno, non o soportan e fan tubérculos raros, en espirales, con deformidades, cousas así. O sea, que pode ser calquera deses tres motivos. Pero, aínda que sean en espiral, igualmente comestibles, xa che aviso. Hola, Nusca, hola, Rosalía, que tal? Andas por aquí tamén? Moi boa tarde. Hola, teño un prado todo cheo desas ervas que nacen ao lado das ortijas. Aquí chamámoslle infantes. A ver, que é un planta infante. Vou poñer, para saber eu que é o do que me estás falando, porque non o sei. Planta infante. Pero aquí salen un montón de plantas.
que nas ao lado das ortigas. Escoita, será como un tipo, chamámoslle os mesagatos, pero quer cheirar un pouco a menta, pero sin chegar a cheirar a menta. Pequeniña, a folla redonda moi peluda. Dime se é esa, porque non sei a que lle chamas infante. Como podo desfacerme delas que non a damos feito? É parecida a menta? Pois é esa. Mira, Mar, a única maneira que te... Sabedes por que nace a planta esta? Eu chamolle mesagatos ou mesacáns. É porque nace ao lado das estrujas, das ortigas. Porque a resposta científica é que, como se alimenta de parte de cousas que expulsa a ortiga, vive ben ao lado dela. E a parte romántica e máis bonita de todo isto é que cando unha planta che fai daño, normalmente do seu alrededor tes o antídoto ao que che fixera esa planta. Por que? Porque, claro, é que científicamente unha alimentase da outra, o sea, que é capaz como a neutralizala. A ver se me explico, Vos imaginadevos, esta é unha ortiga, unha estruja, unha ortiga, solta, pois, unha serie de sustancias e ten como partes urticantes que nos fan daño. Non é un daño tampouco físico que mi madriña que teñas que... Pero fanche unha urticaria, por eso se chaman urticante, non? Porque che fan urticaria, pícache, que tal. Entón, hai unha planta que se alimenta e que vive ben desas partes que solta a estruja, a ortiga, desas partes urticantes, desa cousa que segregan as ortigas. Por iso vive ben aí. Entón, se a ti tocas nunha estruja e che fai urticaria, ao lado temos, como lle chamou esta persona? Chamoulle... infantes, que eu nunca oír ese nombre, Bueno, pois ti colles o infante ese, aprétalo para que solte jugo, sabes, aprétalo así na man, e frótalo na parte que che fixo urticaria. Como esta planta se alimenta desta, esta vai xa neutralizar o picor da urtiga, da estruja. Por eso, isto é algo que moita xente non sabe, que normalmente cando unha planta che fai algo, ao lado tes o antídoto para esa cousa, para esa urticaria ou para o que sea. Como se desfai delas? É un tipo de planta que ten unha maneira de crecer moito máis invasiva que a menta, pero parecida á menta, que é por rizomas. Iso quere dicir que as súas raíces, como parte das súas raíces, empezan a arar todo así superficialmente, aínda que tamén por dentro da terra, superficialmente, e cada centímetro ou cada 2 centímetros brota desa raíz unha planta nova que volva a sacar outra vez brazos, que volva a sacar outra vez eses rizomas e que volve a salir outra vez e acaba invadindo todo. A mellor maneira é ca terra mollada, un día que choveu, ca terra moi mollada, porque así sale che mellor e ila arrancar a man. Por que? Este tipo de plantas, unha diña que deixes no chan, xa lle chega para volver a reproducirse. Pero unha diña, co cal pasarlle como se di, un motocultor ou un maquinillo que che desfaja eso, estás facendo o triple de semente. É como se as sementaras a millóns, a millones, porque cada cachiño deses vai aprender. É o peor que podes facer é fresar, pasarlle o arado ou intentar sacar así calajoña, cavando, enterrando, porque está la partindo en cachos e cada cachiño vai a ser productivo e vas a ter un problema moito máis grande, pero moitísimo máis grande. Se estuvera no verán, diríache, arranca toda a que podas. Despois, poslle un plástico e solanizas. Solanizar un sitio é como a intentar queimar a planta de un xeito natural, que é a través do sol. O sea, ti mollarías o sitio
cubrirías con plástico, taparías con unhas pedras para que o plástico non se molle, para que non se evapore agua, e con esa humedad, e con ese plástico, cando lle dea os 30 grados de sol do verán, pois iso chamase solanizar. Perdón, queimas todo, escoita, queimas todo. Isto é como matar mosquitos a cañonazos, O sea, vas a queimar esa planta que queres, máis todas as demais, máis os microorganismos, máis os organismos beneficiosos, o sea, que vas a deixar como unha terra nua. Usabades esta palabra tamén? Pinto, apunta, nua, desnuda. Desnuda é un castelanismo e nós temos nua, ou espida, desvestida. Nua, pois eso, deixas a terra sin vida, tens que volver outra vez, pois, a botarlle materia orgánica para que os microorganismos volvan despois outra vez a actuar sobre a terra. Pero ahora mismo, para desfacerte dela, o mellor que podes facer é arrancala e metela nun capacho con agua para que pudra. Incluso te podes beneficiar desa agua que estás facendo para botala a composteira como reactivador de compost ou para botala en un sitio onde queiras aportar nitrógeno. Acordádevos o nitrógeno é bo, pois, cando plantas céspes, vai a vir moi ben, cando plantas repolo, brécolo, así, vai moi ben. Que é o que non lle vai ben? Non lle vai ben aos tomates, non lle vai ben aos pimentos, non lle vai ben aos frutales que están en flor. Eso non. Pero a calquera cousa que sea de color verde, que queiramos follas, pois sí que lle vai ben eso. Creo que me estou pasando quedándome arriba cos comentarios, pero bueno, que me parecía moi interesante. Mar, o que tes é que arrancala vos, en 15 días volver a ir a arrancar, é unha traballeira, porque tens que ir a quitar as que foron quedando, e acabas con ela, pero tens que ser constante, porque se buscabas que eu che dera unha solución dun herbicida, non petastes a boa porta. Eu prefiero facer o traballo á man, e consíguese, o sea, ti sácalos, e dentro de 10 días volves outra vez a facer o mismo traballo en toda a zona, e volves a arrancar as que están brotando hasta que acabas con ela. E acabas con ela, seguro. Nusca, un saludo desde Pontevedra. Hola, Nusca, desde Valencia. Hola, Mila lo que tengo. Hola, ¿qué tal? Hola, Mila lo que tengo. Elvira Casal de Rey, un saludo tamén, un biquiño. Estamos sempre a aprender, primeiro, dos nosos pais e despois dos nosos fillos. Sempre, Celi, estou totalmente de acordo. Mi madre, onde me chegan os comentarios? Eu vendo un libro escrito por un señor que vai de aldea en aldea buscando todos... A ver, que nos di Cristian. Que ela vende un libro que está escrito por un señor que vai de aldea en aldea buscando todos os significados de todas as maneiras de dicir as cousas en galego. É o que significan. Escoita, Cristian, a min eso interésame, a min tesme que falar deso, Hai un señor que se dedica a ir aldea por aldea, por favor, eso tiña que estar patrocinado, tiñanlle que pagar por facer eso. Eu quero saber máis deso, e ademais quero un libro. E quero saber de onde é o señor, e quero saber máis, eu quero saber esa historia. E ole por ele, o sea, o meu agradecemento xa desde aquí, desde agora, porque pareceme un traballo que habería que facer en todas as esquinas do mundo, pero en Galicia máis porque tendemos a perder o noso idioma, non? Entón, pois eso. Os boniatos, cando se plantan? Cando as patacas? Esa pregunta, Marinieves, ten peligro, porque che vou dicir unha cousa, mira, as patacas podenlas plantar en calquera época do ano, sempre e cando non vai a estar encharcado o sitio no que están plantadas. Que non lle neve, o sea, que non lle vai a haber unhas xiadas importantes. O sea, na beira do mar, como estamos nós aquí, e se tes un terreno un pouquiño opado, levantado, drenado, casi podes plantar patatas todo o ano. E os boniatos non, porque o boniato, aínda a pesar de ter unha flor moi parecida á da pataca, pero solitaria, a pataca pode soltar unha espiga con 10 flores,
E o boniato non é como máis independente, bota unha campanilla violeta, bueno, dependendo, violeta depende do tipo de boniato que plantes, porque se o boniato é blanco, a flor é blanca, se o boniato é como rojo, bota como unha flor un pouquiño rosada, e se o boniato é do violeta, a flor é violeta, e se a do naranja tamén é unha flor violeta con matices en blanco. A pesar diso, o boniato necesita sol, calor, e a terra seca, non pode reproducirse con frío, en terra húmeda, nin en terra que estea castigada pola chuvia, digamos. Entón, o boniato, cando na túa zona, deixe de haber heladas totalmente e casi empeces a pensar en ir á playa. O sea, en maio, ben, e despois depende do boniato e depende da túa terra, pero en 5 meses ao mellor xa os tes para coller. Aquí chamámoslle mentrastos, os mexagatos. Ves que en Crixián, pois mira que Crixián é do Galiñeiro, da Serra do Courel, me parece. Tamén lle chaman así, o sea que chamámoslle igual. Pero, Cris, tesme que falar do señor ese, nós chamámoslle trastes e sirve para aliviar cando te estrujas. Ves como sabe tamén Carmen? Moi ben. Este ano plantei os allos no mesmo sitio do ano pasado, fertilicei con abono madurado, está ben. O importante de rotar un cultivo non é plantar donde plantaste o ano pasado, porque eu non sei que plantastes desde que recollestes os allos hasta que volves a plantar allos. Se estuvo en repouso, está ben, porque estuvo a terra descansando. Para plantar allos ou cebolas non é necesario abonar, nin con esterco maduro, nin con nada, non fai falta. Non é un tipo de cultivo que necesite. É moi lento crecendo, moi lento. Que pasa cos abonados neste tipo de plantas? Celi, agora xa está, pero para que sepas para os seguintes anos e máis para dixirlle ao resto da xente. Imaginadevos, non é o mismo plantar non sei que dixeros, unha lechuga ou un repolo que en 3 meses, en 4, xa está para coller, o sea, que ten que crecer a unha velocidade moi rápida, necesita como nutrientes máis inmediatos, máis rápidos. Nesto o nitrógeno vai a ser genial. Que cousas teñen máis nitrógeno? Pois, por exemplo, se queres botar unha pouca borra de café ou esterco madurado ou compost, humos de lombriz, todo isto vai a resultar como fácil de digerir as bacterias que viven no chan para que estea asumible para que as plantas o podan comer, porque as plantas non comen o que botas. Estamos realmente, cando alimentamos unha terra, a quen estamos alimentando é os microorganismos que preparan a comida para as plantas. Outra cousa é que botedes 15 deses granulitos que xa veñen preparados, pero as plantas non comen en sí abono que xa está madurado ou tal. O único que lle está como máis asumible é o humus de lombriz ou os quelatos, que xa son como moléculas agarradas a outro, é como un complexo alimenticio que xa está preparado para darlle ás plantas. O sea, que cando nos botamos a quen alimentamos é aos microorganismos. En este caso, claro, ti date conta, ti plantas allos ou cebolas ou así, canto tempo tarda un allo ou unha cebola? Bueno, unha cebola ainda é un pouco máis rápida, pero un allo en ter este tamaño, un simple lasiño verde, en ter este tamaño, poden pasar 3 meses. Se en eses 3 meses ten tanta comida ali, e tanto nitrógeno, e tanto tal, neses 3 meses a planta sigue absorbendo. Non pode escoller que absorber. Absorbe a agua, e que a agua suben os nutrientes. Se ten un exceso de nitrógeno, vamos a conseguir que a rama de arriba, a rama verde, o que é a folla do allo, vai a ser bonitísima, grande, bonita, verde, preciosa, e que ao final collemos
uns dentes de allo, unha cabeza de allo do tamaño dunha moneda d'1 euro. É que os dentes de allo parecen dentes dos meus, quero dicir, non se pode fertilizar tanto os allos. Que pasa? Voume a pregunta outra vez de Celi Extremadura. Si ti o ano pasado tuvestes rolla, vou a dicir o que é, rolla nos allos, non deberías de plantalos ao ano seguinte no mesmo sitio. Por que? A rolla é un tipo de hongo, é un tipo de fungo. Idesvos a dar conta de cal é, vou vos explicar como é, esa vos ides a dar conta enseguida. É un tipo de hongo que está presente nos allos, nos gladiolos, nos jacintos, nos... dicen gladiolos? Pois eso, nos gladiolos, nas cebolas, nos allos, nos puerros, bueno, en outras plantas, pero ese é moi característico porque é un polviño amarillo que se pon nas follas e parece que é inofensivo, porque ti non ves as follas manchadas, ves só o polviño amarillo, parece inofensivo. Incluso se das ca manqueira, o polviño caelle, pero caelle po chan, non vos engañedes, está delo xiscando po chan. Ese polviño amarillo alimentase da planta e acaba degradando tanto as follas que xa seca antes de que o bulbo chegue ao término. Entonces, se o ano pasado tuvemos rolla en un sitio e volvemos a plantar os allos aí nese mesmo sitio, vamos a volver a ter allos con rolla. E vou a dicir que é un dos hongos máis complicados de tratar. Entón, o de rotar o cultivo, como nos dice Eli, non? Tuvo os allos en un sitio e volvemos a plantar este ano. Se non tuvo rolla non hai problema, pero se tendes rolla tendes que polo menos en 3 anos non plantar ali nin cebolas, nin allos, nin puerros, nin gladiolos, nin ningunha planta que siga perpetuando a existencia dese hongo en específico, e plantade outro que sea totalmente diferente, o sea, un repolo, por exemplo. A ver, Luzca, se este ano podes facer un vídeo de como esquejar os crisantemos. A rechispa, creo que hasta non teño ningún, non é unha planta que me guste moito, por iso eu non teño, pero é que, vale, vou non intentar. Sei que faltan moitos meses para recoller as fabas lobas, non faltan tantos, a partir de marzo xa os podes ir recollendo, vou mirar cal é a pregunta, pero onde teño o tallo teño que pensar o seguinte con moito tempo. Entón, a terra despois de ter as fabas lobas está boa para plantar tomates? Non, Damián, porque sabes que pasa? Que se solapan. Son dous cultivos que se solapan, non se poden plantar as fabas lobas. O sea, fabas lobas aquí chamámoslle os fabóns, fabiolas, fabas tolas, fabas lobas, fabas verdes, fabas tiernas, fabas... Até moitísimos nombres, ese sí que recopilín eu como uns 40 e pico de nombres de maneiras diferentes de chamarlle, o sea, maravilloso. Teño que falar eu co señor este que nos di Cristian. Claro, cando se plantan, hai nos que plantar por San Simón, normalmente, outubro e noviembre. Os fabóns xa teñen que estar plantados. En setembro ao mellor ainda non, pero en outubro ou noviembre plantados. Que pasa? Que hasta marzo ou así, ou abril, non empezan a dar vainas. Despois sí, empezan a ser superproductivos e tal, e podenche estar dando vainas hasta maio ou, bueno, ao mellor en junio non, porque xa se poñen feos, pero hasta maio, todo maio, estánche dando comida. Que pasa? Que se tes que esperar a junio para plantar os tomates, é moi tarde, o sea, faise moi tarde pos tomates, e non vas a arrancar os fabóns, porque aínda non teñen as vainas maduradas, o sea, que son dous cultivos que se solapan en tempo, e non podes plantar ti donde planten os fabóns, tes que pensar
vou plantar aquí tomates, pimentos, berenjenas ou así, esas tres cousas que son as que primeiro hai que plantar. Si, aquí non se plantan os favóns, porque senón chega o tempo de plantar tomates, pimentos e berenjenas e os favóns, as fabas lobas, as fabiolas, aínda están en plena floración, en plena produción. Sinto moito, vas a ter que pensar, Damián, si arrancas os favóns ou si plantas os tomates en outro sitio. E po ano que che acorde, por onde son eu chamámoslle meldrastros. Mira que nombre máis chulo. E de onde eres? Joi, cando me poñades un mensaje así, poñéndeme de onde sondes para saber de onde lle chamades meldrastros, que está moi guai. Mi madre, ai, que me perdín en mensajes, Dios mío. Vamos a ver. Cristian é do Galiñeiro, como a min, e nós tamén lle chamamos mentrastos. Mentrastos, genial, vale. Monse Otero e Cristian son do mesmo sitio, a ver se me acordo, Cristian, suele vendelos a través dos centros culturales, pero en Vincios non quixeron vendelo, pero eu podo pedirllo. Eu e unha amiga colaboramos un pouquiño con el. Cris, podesme falar despois, non sei, por Instagram ou así, falamos ti e máis eu, porque me interesa moitísimo o tema, o sea, eu quero saber máis como é eso, o sea, que me interesa moitísimo. De feito, quero falar con el tamén, o sea, gustaríame, se el quer. Xa publicou varios libros, seguro que alguén do canal ten algún, e fixo das palabras que se usan no Val Miñor, pero sei que fixo outros. Joder, pois que persona máis guai, porque hai que perder moitísimo tempo, non perdelo, emplear o tempo en facer unha cousa que estou segura que lle apasiona, porque che ten que apasionar, Nusca, unha pregunta. Este ano non me saíron nin un pimento na horta. Saliron as plantas, pero os pimentos non. Tiñan ao lado tomates e leitugas, e non me saleu ni un. Para o ano que ven, que podo facer? Daniel, é que me extraña tanto. Os tomates e as lechugas si estaban ben, e bons, e de bo tamaño. A ver, non entendín. Este ano non me saíron pimentos na horta. Entendo que os plantastes e que non che botaron fruto, porque solos na horta non salen, a non ser que che pudra ali un pimento. Saliron as plantas, pero os pimentos non. Tiñan ao lado tomates, lechugas, e non saleu ni un pimento, pero os tomates e as lechugas, si, agora entendín. Daniel, curro, Daniel é calquera persona. Cando queirades facerme unha pregunta, non fajades 2 mensajes, porque ao mellor non ves o segundo e xa non me entero. Escribide todo en un mensaje. Se tendes suerte de que vos lo lea, polo menos leo todo, porque, por exemplo, Daniel escribeu isto en 2 mensajes porque estaba casi seguido, senón non entendía o que me estaba dicindo ao estar en 2 mensajes. Bueno, que pudo pasar? Mira, Daniel, pudo pasar moitas cousas, pero o pimento é un pouquiño peculiar para dar fruto. Un tomate non é tan caprichoso, un tomate pode dar casi moito mellor que un pimento. O pimento vouche a dicir unha cousa, gustaríame saber moito, cando plantastes, en que mes o plantastes, porque o pimento non se pode plantar con frío. Ti plantas un tomate en febreiro, aínda fai frío, sin hielo, sin que faja neve, por exemplo, non? Pero pode plantar en febreiro ou en marzo e facer aínda moito frío, e o tomate espera, e tan pronto como empece a facer bo tempo, recupera, tira para arriba, bota as follas e tal, non ten tanto problema, ainda que se debería de plantar. Todo o que se chama solanácea, isto está desapuntando, non? Como dixo Nieves Álvarez, creo que foi Nieves, que toma nota, solanáceas necesitan sol, solanáceas se hacen con sol, non se poden plantar con frío, porque é unha planta que queda raquítica, queda invernando, é un tipo de planta, ni má, non sei que exemplo poñer. Ti imagínate, vou poñer un grave exemplo, ti imagínate que
colles un bebé, Dios mío, colles un bebé e ese bebé non o alimentas ben, o sea, non lle das de todo de comer, non lle das fruta, non lle das verdura, aliméntalo solo, por exemplo, con arroz durante o seu primer ano de vida, o segundo ano empezas a dar solo masán, pero sin darlle nin peixe, nin carne, nin fruta, nin verdura, nin nada, quero dicir, as carencias que ten ese bebé durante os seus primeiros anos de vida van a facer que o seu metabolismo non se desarrolle correctamente. E despois, cando imagínate, cando teña 10 anos, non? Empézalo a alimentar ben, pero é que o mal xa está feito. E ese bebé non vai a ser capaz a desarrollar como desarrolla un bebé que vai ben alimentado desde o principio, digamos, non? Pois a planta de pimento pásalle un pouco como a ese bebé. Ti colles unha planta de pimento fora de tempo, que os hai que sementar agora en diciembre, de semilla, dijo. Pero ti colles unha planta de pimento e fora de tempo plántala á intemperie, fora, pola plantada. Ainda estamos en febreiro, en marzo, ainda fai moito frío polas noites, ainda non hai sol polo día, chove que mete medo, hai humedad que flipas. Está pasando as súas primeiras etapas da vida como a ese bebé que durante os seus primeiros 10 meses de vida alimentaron o fatal. Ese pimento está aí pasando exactamente igual. E durante os meses primeiros de vida non se está alimentando porque chove moitísimo, non desarrolla as raíces blancas que vos digo que teñen que ter as plantas todas que son como fío dental, o sea, como se fora unha telaraña blanca, aparte das outras raíces que son para fijar a planta, teñen que ter as raíces de alimentarse. Pero fora de tempo, porque ainda fai moito frío, a planta non as desarrolla. Que pasa cando empeza a vir o tempo, empeza a vir abril, maio, que tes a planta así, e así vai a quedar. Pode medrar un pouquiño máis, pero a planta quedou raquítica. Entón, a planta de pimento vámola a plantar a partir de agora no seu tempo. Non queiramos apurar máis, o sea, é que non apuras máis por plantala antes. Casi é mellor que a plantes en maio, que xa un pouco tarde, que a plantes en febreiro. Mira o que che dixo. Vai a desarrollar. De feito, probade, non vos costa nada, porque total media dúcia de plantas valen que 2 euros ou así. Probade nas vosas hortas. Plantade 4 pimentos en febreiro. Cubrídeos, se queredes, cunha malla térmica, tal. Hai moita humedad. En abril, a finales de abril ou en maio, ou cando sea bo tempo na vosa zona, plantade ao lado xusto, sin botarlle nada máis á terra, nin máis abono, nin máis nada. Plantade ao lado desas 4, outras 4, en maio. En un mes, ides saber como están unhas e como están outras. As cousas hai que plantar no seu tempo, porque non adiantamos nada por plantalas antes. Nusca, este ano hemos recogido unas 6 calabazas que se nos rajaron, vale, en el mismo terreno, antes de recogerlas. Nunca nos pasó antes, ¿sabes? ¿Por qué podía ser? Sí, claro, esto é moi evidente, o sea, Pilar, isto vai a pasar con tomates, con pimentos, con naranxas, con mandarinas, con calabazas, e o motivo é un, solo. É que é o mismo que nos pasa a nós, por exemplo, cando nos rompe tamén a piel, unha estría. A ver, a nós non nos abre a carne como a calabaza ou como unha mandarina, porque temos a piel de fora, pero pasa exactamente o mismo. Cando, por exemplo, tiñas a calabaza e non regabas, deixástela a boa ventura e pasou unha época de sequía cando estaba crecendo. A calabaza vai a crecer igual, o sea, vai a seguir crecendo, máis lento, porque sin agua unha calabaza non crece ben, ten que ter humedad no sitio, non? Entonces, a calabaza vai crecendo, pero de diferente maneira, porque por dentro, en vez de estar turgente, húmeda, crujiente, esa pasamos de horas, xa nos imos, está como seca, ten a carne como se fora
un cacho de esponja seca. Que pasa? Que de repente un día alguén regou moito ou caeulle de repente un día un chubasco intenso e a planta absorbeu toda a agua que pudo. Que pasa? Que esa calabaza que estaba seca por dentro absorbeu moita agua, o que estaba por dentro, que parecía como unha esponja seca, absorbeu toda a agua que pudo. Que pasa? Que a piel de fora é moito máis resistente que o de dentro, porque é máis duro. Entonces, o de dentro, desde dentro, ao absorber tanta agua tan rápido, a piel de fora non lle dá tempo a dilatar a mesma velocidade que dilata o de dentro, e o que fai é romper. Eso foi, pero segurísimo, ao 100%. Sinto moitísimo todos estes mensajes que me quedan sempre sin ler. Como sempre, un domingo máis en moi boa compañía, xa sendo hora de despedida, mando un gran abrazo e deixo-vos boa semana a toda a nosa comunidade e hasta o domingo próximo. Mi má, Carmen Pombo, que mensaje máis bonito, que eu non sei, non sería capaz de dicirlo tan bonito. Vou non dicir como se fora eu, vou non ler como se o dixera eu, porque xa que mo escribeu Carmen, pois Carmen Pombo, voume despedir, porque é unha pena, porque partes de Ourense sei que fixo algún Monse Martínez. A min, Cris, tesme que falar despois por o que queiras, por Instagram ou por Facebook ou así. Que vos iba a dicir? Todas as preguntas que quedaron sin contestar, mandade máis á radio, que na radio acumulámolas, pero contestámolas todas, sabes? Van por orden, pero contestámolas todas. Bueno, tamén nos di Alicia, bueno, Nusca, unha bonita comunidade, eu penso o mismo, que teñades unha gran semana e, como sempre, foi un placer estar en vuestra compañía. Oche de corazoncitos así, que bonito. Vou ler o mensaje de Carmen. Bueno, miña querida xentiña, como sempre, un domingo máis en moi boa compañía, xa sendo hora da despedida, e mándovos un gran abrazo e desexovos unha boa semana a toda a nosa comunidade. Hasta o domingo próximo. Joder, que bonito, me quedou poético e todo. Carmen, vas a ser a miña redactora principal. Así que, nada, xentiña do mundo, moitísimas gracias. Adiós a Nusca, ao técnico, moi ben, me pareceme genial que se acorde do meu técnico. Vou a dicir agora ao técnico que lle mandaron saludiños, moitísimas gracias. Xa sabedes, se encontrades por aí a alguén que vos di, non sei que me pasa agora que non podo escribirlle a Nusca, dille, culo, suscríbete. O sea, só é darlle ao pitoco. Así que nada, xentiña, moitísimas gracias por estar aquí, por acompañarme, pola compañía. Nada, vémonos pa semana e vémonos por aí polos vídeos desta semana. Ta logo!